Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles vas te enamorar, son os animaliños. A farándula. Cadeiras así, moi ben. E paso. 4, 5, paso. Ei, é grande, non é? Ou non é tan grande? Tranquilos todos, porque non marchou para moi lonxe. Aínda así, penso que non vai querer estar aí dentro para sempre. Ualá! Foi algo realmente increíble. Como o fixeches? Un mago nunca revela os seus segredos, querida. Moi ben, moi ben. E agora fora da miña mesa. As patas de can e os pezuños de boi non están no meu menú. E a ti, que che pasa coas miñas papoulas do millo? Estás facendo algunha dieta desas raras? Pero que mal teñen as margaridas. Son moi nutritivas, deliciosas, e ninguén no mundo as cultiva como as cultivamos nós na nosa granxa. É unha perda de tempo total e absoluta. Alguén me debe unha bola de espellos nova. É de Raposo do programa Bruar. É certo, mandarasles unha cinta cunha proba, veña, ábrea. Que pon, rapaz? Dinme que é mellor que siga comendo erva. Coñecín eu unha vaca que tocaba a guitarra e comía erva todo o día. E nunca se fixo famosa. Dámster. É que o negocio da música é vos moi duro. Non sendo que te fagas famoso, que non é o teu caso. Dámster. Perdón, Ademais, eles que saberán de cantar. Fixen o mellor que souben, mulo. Non son máis ca unha banda de idiotas, Fris, e ímosllelo demostrar. Sí, De veras? de veras. Imos divulgar a túa actuación por internet e enviala a Pony Music en directo. Imos construir un escenario, pirotecnia, unha pasada de altofalantes, unha pantalla xigante e toda a trangallada que faga falta. E sendo eu o seu representante, ninguén nos pode parar. Non sendo que ela non sabe cantar nin bailar. Coidadiño coa lingua bonita. Cántalle aí unha canción, Fris. É que esa gata ponme moi nerviosa. Ti tranquila, pódelo facer. Pois, de acordo. Perdón. Meu amor, meu ben. Ven comigo, pásalo ben como a ninguén. Comigo, pásalo ben. Sei no facer moito mellor, pero é que estaba nerviosa. Pensades en serio que alguén vai querer comprar esa canción? Sei ben o que pode facer, Splat, e cando Pony Music a contrate, imos ser todos os seus asistentes persoais. Un momentiño. Daquela marcharíades todos da granxa para sempre. O meu equipo teñen que ser os meus mellores amigos. Sí! A ver, aquí o que mellor baila é Rod. Necesitádelo para que lle ensina a moverse. Dalle moito xeito. Xa sabes, aprende del. Estou segura de que o vou dar convencido. O meu baile é o único que me queda, non yo vou vender a ninguén. A mellor é suficiente con que saibas que se ten éxito pensa levar o seu séquito con ela de xira por aí adiante. De xira, o mínimo que podo facer é axudarlle a que baile o mellor posible. Sabía que ias estar de acordo comigo. Guau, que ben quedou. Acéndense as luces e tas, lanzamos a Fris para arriba do escenario. Oi, anda Danster por aquí. Sí, aquí o vai. Ai. Vou ter que facer algúns axustiños. Non, iso non se pode utilizar na actuación. Podelle afectar a integridade do baile. A min preocúpame máis que lles afecte aos meus osos. Sendo eu o representante, irá todo como unha seda. Sí, xa se veo ben que vai ir. Porte, rapariga, porte. Mais ánimo, que pareces unha ovella. Ei, son unha ovella e estou cansa. Silencio, non és unha ovella. O que és é unha elegante bolboreta. Au, podo marchar xa? Quero ir xogar cos meus amigos. Non, tes que practicar e practicar. Non hai tempo para os amigos, estás no mundo do espectáculo. Acórdate de que tes cita para perruquería e maquillaxe. Acórdate de que tes proba de son ás 5. É que... Exercicios vocais ás 6 e non chegues tarde.
Dougie, non me mandes facer máis cousas. A cabeza xa me dá voltas. O único que quería saber é se vistes alguén a Buster. Penso que está facendo probas de son. Genial. Por certo, ensaiamos dentro de 10 minutos. Apurando, xantiña, apurando. Voume desmaiar como non coma algo pronto. Ai! Estas quedan ben na granxa, non no escenario. Vale, mira para min. Todos os cantantes da Pony Music non beben máis ca auga e non comen máis ca pomelos. Acabouse. Penso que se cadra cometen un erro demasiado grande. Que raio queres dicir? Que me parece que non teño o que se necesita para ser unha estrela. Contoume, Mulu, que sei que estás pensando en abandonar. Sei que vas gañar ti, Splat. Ao final vai ser certo que non teño o que hai que ter. Iso dixencho para que che entrase gana de demostrarme que me enganaba. En serio? Mira pra aí, é unha fábrica de soños, creando estrelas novas todos os días. E parece que está moi lonxe, non? A ver, pensas que és capaz de chegar ata alá dun salto? Muller, non che son tan forte. Claro que non, pero que tal se empezas dando un pasiño pequeno e despois outro máis? Un pasiño pequeno detrás do outro. 1, 2, paso, 1, 2, paso, 1, 2. Moi ben, estalo facendo de maravilla, rapaza. 1, 2, paso, 1, 2, paso, 1, 2 e volta. 1, 2, paso. Moi ben, respira desde aquí. Vale, de acordo. Dixeron que tes que subir ao escenario dentro de 5 minutos. Mulu, dixenche que os quería cortados con forma de bolboreta. Canto lamento, non me deu tempo. Pois debiches facer tempo, Mulu, porque esta noite teño que ser unha bolboreta. Espero que non afecta a súa actuación, señorita Fris. Non vou permitir que lle afecte a miña actuación porque son unha profesional. E, ademais, porque son unha bolboreta. Querede lo mellor? E ides ter lo mellor. A ovella máis sexy e alucinante do mundo. Fris! Ao teu lado quero estar, a lúa xuntos contemplar. Chego ata o ceo e máis alá. Se ti estás comigo, eu estou triste, fazme rir. Contigo preto son feliz. A vida é máis doce se estás comigo. Se estás comigo. Xa non sinto soidade, as estrelas eu podo tocar. Xuntiños pra sempre, ninguén nunca nos vai separar. O ceo podo tocar. Vamos, Rancho Du, basta rachada. O ceo podo tocar. E todo isto é por min. Encantoulles. Un contrato de grabación? Sí, interésanos. Dicimos ya a nosa xente que fale coa súa. Ui, vai a noite de descubrimentos. Sí que é unha noite de descubrimentos. Eu aprendín que podemos conseguir moito se traballamos xuntos. Claro. Quero lle dar as grazas ao meu representante Dougie, a Poppit, Buster, Dumpster e a Mulu, por suposto, a Punky, Drumstick e a Rod pola súa enorme paciencia. E moi especialmente
A Splat polo seu consello tan revelador e por crer sempre en min. O que? Perdeu a cabeza? E para terminar, gustaríame dicirvos a todos que non vou poder aceptar ese contrato que me ofrecen. Quero que o meu corazón estea onde ten que estar, aquí, cos meus amigos no rancho. Non! Corta o micro! Corta o micro! Lamento, Splat, chegaches tarde, xa mo oíron todos. Chego ao ceo e máis alá. Se ti estás comigo, cando estou triste, fasme rir. Que? Que vos parece? Resulta convincente? Pensades que me contratarán? Non sei, soa como se che doese moito algo. Pois claro que me doe algo, rata peluda e noxenta. Non vexo resultado ningún despois de todo canto traballei. Xa, pero Damster ten un xoguete novo. De que raio me fala? Non dixo que se quería ver no medio das estrelas. Sabes, Fris, de algunha maneira acabaches descubrindo o meu truco de maxia. E como? Digamos que ten que ver con traballar moito e tamén cunha trapela secreta. Esas son as claves do truco. Xa non sinto